O Festival Entre Pontes de Rábade engadiu un novo éxito nunha terceira edición na que a Asociación Cultural Fillos do Chaira volveu contar coa chega da vicepresidencia da Deputación de Lugo. Un festival aberto ás familias cunha programación vespertina pensada para a cativada, que pintou un mural colaborativo no campo da feira. E gozou cos talleres e xogos sen limitacións. Entre Pontes naceu con vocación de achegar a cultura e a música á Chaira e o resto da provincia. O apoio ao talento local reflectiuse nun cartel con bandas como Jorobados do Miño, grupo de Portomarín con máis dunha década de traxectoria. En Rábade estivo tamén Catuxa Salón, artista que prepara, como ela mesma di, un caldo musical coas súas raíces arxentino-galegas e a electrónica. Un público chegado de dentro e fora de Galicia, entre o que descubrimos algunhas caras coñecidas como a do actor e tamén músico Luís Tosar, entregouse aos artistas ao longo da tarde. Entrada a noite subiu o escenario do Entre Pontes Biznaga. A banda de punk rock contaxiou a súa enerxía a un público entregado a unha das formacións máis influentes da escena nacional. O bo ambiente, a calidade dos artistas e o vínculo que pretende unir varias xeracións é o distintivo do Entre Pontes de Rábade.